E o vento dicía, pronto hai de volver pra tirar a fame, pra poder comer. E o vento dicía, pronto hai de volver pra tirar a fame, pra poder comer, pra tirar a... Participaron nos ataques aos pielatos, por exemplo no da Iriña, en Pontevedra. En Santiago son elas quen de acantazar aos obreiros portugueses que chegaban á cidade para sustituir aos canteiros que estaban en folga en 1898. En ese mesmo ano, en Ferrol, elas forman piquetes diante do Arsenal para protestar contra os despedimentos dos obreiros. Nas primeiras décadas do século XX houve un certo auxe nalgúns sectores da industria, como foi a conserveira ou a construcción naval, mais a crise desencadeada polo réxime da restauración dá lugar a un descontento xeral. En 1913, as leiteiras en Pontevedra apoian as folgas xerais dos obreiros e agricultores e protagonizan o motín das leiteiras, negándose a vender o leite na cidade. Elas están nas movilizacións populares contra a carestía dos produtos de primeira necesidade. O colectivo feminino aquí en Moaña é maioritario nas cordelerías ou carreiras. A confección artesanal de cabos e cordas estaba nas súas mans. Foi unha industria de gran florecemento desde finais do XIX. En 1943 había perto de 1000 traballadores e a maioría eran mulleres. Na primavera de 1918, as mulleres protestan en Xuvia, Narón, contra os prezos dos produtos básicos. Hai enfrontamentos que se saldan con mortos e feridos e feridas. En todo o país se producen conflitos, movementos anticaciquís, onde os campesiños son represaliados e campesiñas son represaliados e represaliadas con toda dureza. Así temos os asesinatos de María Paz Fernández e Manuela González en Oseira en 1909, María Camaño Pallas, Carme Beira, María Serrano, Josefa Bolón en Sofán, Cándida Rodríguez en Sobredo, Tui. Velaí algúns dos nomes, como máis tarde sería o de Cándida, que dan rostro a esa presenza feminina nos conflitos en diferentes actividades laborais. No tocante aos organizacións sindicais, en 1899, as cigarreiras se unen ao asociacionismo sindicalista, creando unha sociedade de socorro e ahorro de las porteras, maestras e obreras. En 1916 se organizan sindicalmente na Unión Tabacaleira. Entre 1916 e 1936, as traballadoras das misteiras chegaron a crear 4 organizacións de clase. Na conserva e na salgazón é, por suposto, a muller a verdadeira protagonista na transformación do peixe. É ela quen descarga o peixe, que no limpa e logo que no vai vender. Mais tardaron en organizarse sindicalmente. En Vigo foi unha excepción. En 1899 xa se organizaron e cobraban, fixadevos, 3,50 pesetas por xornada laboral fronte a un mecánico que andaba polas 10 pesetas. Isto era en épocas da República. As condicións laborais delas eran moi precarias, pero, como digo, tardaron en sindicalizarse, en organizarse. Debido, pois hai diversas explicacións. En principio, por unha falta de cualificación profesional, tamén por unha falta de escolarización, porque había moito analfabetismo en toda a sociedade e maioritariamente no mundo feminino. E tamén polo carácter estacional e irregular do seu traballo. En Moaña, en 1864, coa desaparición dos gremios, disminuye a capacidade de asociarse no mundo da pesca. Será entre 1899 e 1909 cando se recupere. E se crean unhas 29 sociedades mariñeiras en Bouzas, Cangas, Moaña, etc. As redeiras de Moaña forman parte das organizacións que había. Máis tarde, en xuño de 1922, unhas pertenecían á progresista Alianza Marinera e outras á conservadora Opósito.
e elas participaron en todas esas tensións até que, como ben sabedes, pois Primo de Rivera en 1923 clausurou a progresista Alianza Marinera. En 1907, a media dos xornais percibidos polas obreiras das distintas fábricas de Galiza, entre 0,95 e 1,75 pesetas, eran a metade da dos seus compañeiros de traballo de inferior categoría. En 2017, a fenda salarial é dun 16% en Europa, máis no Estado español, en Galiza, dun 23%. Necesario e xusto é logo lembrar estes datos neste 8 de marzo, en que a crise sigue a bater en toda a sociedade, pero cunha incidencia maior no mundo feminino, porque os recortes inciden negativamente na incorporación da muller ao mercado laboral. Necesario e xusto é tamén recoñecer o labor de todas as que nos precederon na defensa dos dereitos laborais, dereitos cuestionados aínda hoxe en día, no 2017, cando un eurodiputado polaco, que creo que xa escoitaríades, pois dixo que era normal que as mulleres cobremos menos porque somos máis pequenas, máis débiles e menos inteligentes. Isto aínda no 2017. Bueno, eu por suposto asinei que expulsen a ese señor pois da Cámara. O nome dunha rúa é parte da memoria colectiva e unha historia. O rueiro proporciona información sobre unha vila, sobre a poboación e sobre a historia. A incorporación do nome de Cándida Lago ao rueiro é un chanzo máis na recuperación da memoria silenciada e un recoñecemento ás vítimas da represión que neste caso se comezou en 1931 e que foron borradas e esquecidas non somente durante a ditadura, sino tamén en décadas posteriores, sacando a luz o nome de todas aquelas que sufrieron represión pola defensa dos ideais de xustiza e democracia para Galiza. Conseguiremos que o seu exemplo sexa un orgullo para todos e todas nós, para toda a sociedade, mas tamén para a xuventude a quen lle temos que deixar o legado da memoria, porque cada vez que pasamos páxina, esas persoas volven sufrir a represión, e por iso manifestamos o noso agradecemento coa colocación da praca. Parabéns logo á Asociación das Mulleres de Moaña, parabéns á Asociación da Memoria Histórica e parabéns tamén ao Concello polo acto e pola colocación da placa, porque, como ben decía Castelao, un pobo é o resultado da actividade de moitas xeracións. Esas ánimas sin nome, neste caso tamén teñen nome, das que el falaba na Alba de Gloria, esas ánimas que crearon o noso idioma, a nosa cultura e o feito diferencial de Galiza. Boas tardes a todas e todos, é un placer, como xa indicou tamén María Xesús, volver a estar aquí con esta asociación que ten tantísima poder de convocatoria co Ateneo, tamén neste acto que colabora o Concello, para homenaxear, para volver colocar esa placa provisoria pola definitiva. No contexto desta homenaxe a Cándida Lago que aquí nos reúne, compre enmarcar a lembranza das mulleres represaliadas cuxo compromiso coa legalidade e cos valores cívicos e sociais que representaba a República e a prol da liberdade e da xustiza foi inequívoco. A presenza e a pegada que deixaron nos acontecementos que teñen a ver con aquel período da nosa historia, República, Guerra e posguerra, de moito maior calado do que a primeira vista semella, non se poden esquecer nen ocultar, se queremos ter unha comprensión global da historia. Mais foron borradas do discurso oficial e do ensino académico porque xa sabemos que non se nomearon e o que non se nomea non existe. Longo período de desfigurar a realidade, de desvirtuala. Sempre houbo problemas de transmisión e visibilidade para as mulleres, en xeral, mais en particular para as que desenvolveron actividades públicas, quer en partidos, quer en sindicatos, as que estiveron á fronte de asociacións republicanas e tras a sublevación ás resistentes antifranquistas. Houbo que agardar demasiado tempo para ir reforestando con nomes o bosque da memoria histórica, traballo que aínda continúa. A partir do golpe militar do 36, centos de mulleres foron asesinadas, encarceradas, torturadas, peladas, paseadas, violadas, recluídas en campos de refuxio
ou de exterminio, foron inhabilitadas, multadas, vixiadas, incautáronlles os bens, tiveron que partir ao exilio, unha viaxe para moitas sen retorno, ou sufriron un duro exilio interior. Durante anos o silencio acompañou o silencio e o esquecemento, acompañaron a todas estas vítimas da represión e as súas familias, porque a súa foi a crónica das silenciadas sen voz e sen letra. E non é posible falar do que foi a vida na dictadura, do que foi a loita por as liberdades e a chegada á democracia, sen termos presente as mulleres, sen termos presente o seu papel. Esa é a razón pola que se desatou contra elas unha represión desmedida, unha represión brutal que cegou a vida de moitas galegas. Galiza se desfolla como bella roseira, escribiu Emilia Pita desde Buenos Aires. E así foi, con certeza, porque o obxectivo dos golpistas non só estaba en destruir o sistema republicano, senón tamén en acabar co colectivo humano que o defendía. O fascismo enlouquecido foi abrindo un inferno de barbarie e fixo unha enorme estragueira. Por pensar en diferente, por facer en fronte aos sublevados, por facer en parte de familias republicanas, por daren o acubillo a fuxidos, por defenderen as súas crenzas ou os seus ideais, apenas transcorrera un mes desde o estoupido da rebelión militar cando comezou aquel xenocidio. Anunciación Casado Atanes, responsável do PC na comarca de Viana, ultraxada, rapada e asesinada en agosto do 36. As mestras socialistas María Vázquez Suárez, fusilada na praia de Bañobre en agosto do 36, e Mercedes Romero Abella, torturada, violada e fusilada na ponte de Castellano Aranga en agosto do 36. Juana Capdeviel, republicana, torturada, violada e asesinada en agosto do 36. Rosario Hernández Diéguez, rapaza viguesa de 16 anos, socialista, a quen raparon, violaron, cortaron os peitos e fondearon o cadáver na ría de Vigo, setembro do 36. Carmen Miguel Agra, do grupo de mulleres antifeixistas de Vigo, que tentaba fuxir no voo Eva en abril do 37 xunto co seu home e 7 máis cando foron delatados e antes de entregárense suicidáronse. Pilar Fernández Seijo, a montañesa, sindicalista da CNT de Vilagarcía, asasinada en marzo do 37. Josefa Barreiro González, anarcosindicalista de Vilagarcía, asasinada marzo do 37. Alicia Dorado, María Otero González, Teresa Varela Calviño, anarquistas asasinadas en xullo do 37 na Coruña. Amada García Rodríguez, mugardesa, militante do PC, acusada de rebelión militar, fusilada, xaneiro do 38. María Xosefa Becerra Laíño, labrega do lugar de Marselle, Lousame, cribada a balazos por acubillar un fuxido, febreiro do 38. Amalia López Ojea, labrega de Soulecín, barco do Valdeorras, asasinada co seu home en outubro do 39, sen estaren encausados para escarmento xeral, nai de resistentes antifranquistas. Na década dos 40 foron caendo varias guerrilleiras. Antonia Díaz Pérez abatida a tiros co seu compañeiro Luís Trigo Chao, Vilanova de Lourenza, xuño do 48. Xosefa Escourido Cobo e Celia González Pernas, a primeira queimada e a segunda fusilada, guerrilleiras, Silán, Muras, xuño do 49. Carmen Temprano Salorio e Manuela Teiga Rojo, asasinadas en Zas, Negreira, guerrilleiras, xuno do 49. Carmen Jerez Rodríguez da Fervenza, Vilamartín de Valdeorras, cuxo cadáver en avanzado estado de xestación apareceu nunha cuneta de Montearenas, Ponferrada, maio do 47, despois de 9 meses desaparecida. Non podo seguir dando nen tan sequer unha breve pincelada porque o tempo asignado non estira e, aínda que sexa unha mera relación nominal, non deixarei de citar outras asasinadas. Pronunciar os seus nomes é unha forma de contribuir a inscribilas na historia, é unha forma de facerlle xustiza, porque lembrar é un acto de xustiza e un deber democrático. Pronunciar os seus nomes é tamén unha forma de homenaxealas, porque a súa verdade histórica non se pode esquecer. Carmen Sarille Lenceiro, Manuela Graña Rico, Virxinia Meilán Varela, María López Casanova, Consuelo Alonso González, Ángela Iglesias Rebollar,
Encarnación Valle Carrera, afogada no río, Concepción Fernández Cadórniga e a súa filla Remedios Fernández Cadórniga, aforcadas nunha cerdeira, Encarnación Casabella, Felicitas Casabella, María Josefa Casabella, Mercedes Fernández, Juana Pulpeiro, Concepción Montouto Bastida, Dolores Mosquera Vázquez, Xosefa Freire, Xosefa Gómez Mera, Mérida Jiménez Basanta, Milagros Nidáguila López, María Otero Veiga, Amadora Gradaílle Balseiro, Carmen Maceda Macía, Erundina Álvarez Pérez, Carolina Regueiras, Claudia Escuredo Yáñez, Concepción Rey Soto, Emilia Álvarez Incógnito, Flora García Fernández, María del Valle Lozano, María Díaz Pérez, Saluz Torres Díaz, Carmen Gómez Domínguez, Elvira Lodeiro González, Manuela Posada González, Matilde González Rodríguez, Manuela Ríos Canelas, Emilia Cabaleiro Amoedo, Evangelina Jasso, e outras que tal vez ficaránse a referenciar por descoñecemento meu. A represión tivo diferentes facianas e, aínda que a máis dura, a máis cruel, foi a que deixou sen fillas, sen nais, sen irmás, sen compañeiras a moitas persoas, outras galegas foron arrincadas da terra e coas raíces no ar puxeron terra por medio para fuxir do cárcere ou da morte. Aínda que se exiliaron sobre todo en Francia e México, foron moitas máis as xeografías do exilio: Cuba, Argentina, Venezuela, Chile, Porto Rico, Estados Unidos, Santo Domingo. Ali chegaron na procura de acougo para tratar de recompor o mundo perdido e colaboraron decisivamente na integración de fillos e fillas nos países receptores. O exilio foi un baleiro irreparável, un sobrevivir feito de ausencias, mais aquelas mulleres zarandeadas polos acontecementos bélicos do 36 estiveron sempre presentes, aínda que boa parte da historiografía as fixese invisíveis. Lixeiras de equipaxe, aquelas transterradas adaptáronse aos países de acollida e traballaron no servizo doméstico, na agricultura, en fábricas, coseron e teceron, traballaron como comerciais, nunha granxa de polos, rexentaron pequenos negocios, foron profesoras en centros de ensino creados polos exiliados, cultivaron a escrita, continuaron co seu traballo no mundo das artes plásticas e escénicas, axudaron á construción, á creación de infraestructuras culturais e moitas seguiron coa actividade política. Detrás de todos estes traballos hai nomes, mais non me podo deter. Felizmente, na actualidade contamos cunha extensa bibliografía sobre o exilio republicano, con libros de memorias de autoría feminina que dan conta da forza de moitas galegas que traballaron sen descanso onde podían, tecendo as vidas dos demais, ás veces a base de destecer a propia. Son memorias de enorme interese, cuxa lectura sempre recomendo a quen aínda non o fixo. A carraspera agora non é de fumar, porque xa deixei. Son memorias, como digo, de enorme interese. As autoras destes textos autobiográficos, Maribí Villaverde, Sira Alonso, Mercedes Núñez Targa, Isabel Ríos, María Tobío Fernández, Carmen Soler Llopis, Carmen Parga Parada, Silvia Mistral, María Casares, Maruxa Mayo, Ana María e María Teresa Albajar López, en certo modo, son como portavoces doutras moitas, porque non achamos só nestas memorias o relato da peripecia persoal, senón tamén o da colectiva. En todos estes textos memorialísticos hai un denominador común, a necesidade de contar. E fixérono, porque as mulleres sempre foron gardadoras e transmisoras da palabra, das lembranzas. Explica aos da rúa o que viches aquí, díxolle a Mercedes Núñez Targa, unha reclusa do cárcere de Ventas, e ela, anos despois, artellou o seu relato Cárcere de Ventas porque lle proía a conciencia. E a todo este material autobiográfico hai que engadir o que procede das entrevistas ás represaliadas ou as cartas, como as da exiliada Amparo Albajar, que constitúen unha verdadeira descarga emocional. Exiliáronse con carácter temporal ou definitivo para fuxir daquel horror e algunhas morreron sen volver pisar terra galega. Amparo López Geán, Amparo Albajar López, Virxinia Pereira, María Miramontes, Sira Alonso e un longuísimo etcétera.
Centos de mulleres padeceron o sistema carcerario franquista e aquela estadía ficou gravada a lume nas súas vidas. Forza, coraxe, serenidade é o que tiveron moitas galegas que pasaron polas prisións galegas e de fora de Galiza. Aquí a relación sería interminável e só citarei 2 episodios de enorme crueldade, hai moitos, contados por filla e netas e sobriña de 2 mulleres que me deixaron o corazón a tremer cando o recollín. No cárcere de Quiroga, Lugo, que foi unha verdadeira inquisición, a Carmen Rodríguez Nogueira, dos Alvaredos, Lugo, arrincáronlle as uñas das mans e dos pés, queimáronlle as pestanas, as axilas, a vaxina, rapárona e sometérona a todo tipo de violencia física. Despois estivo presa en Lugo e Madrid e ao saír foi sometida a un férreo control policial cada verán cando chegaba o ditador a Meirás, e así até 1975. A Matilde Pérez Pilariño de Curtis torturárona no cárcere da Coruña, introducíndoa en baños de excremento e inxectándolle auga en vea, até que a humanidade dun médico acabou con aquel horror porque ao senteirar deulle soro e inxeccións vitamínicas. Ademais, colocábana no ángulo que hai entre 2 paredes, dábanlle fortes lavazadas en sendas meixelas para que se golpease coas paredes. Semellaba que a cabeza ia estalar e acababa enlouquecida pola dor. Dicía ao comezo que a represión tivo diferentes facianas. A pedagoga coruñesa María Barbeito Cerviño, un modelo para o maxisterio galego, foi destituída de todos os seus cargos no 36 e no 41 procedeuse á súa xubilación forzosa. Elvira Bao Maceiras, do Partido Galeguista e da Agrupación Republicana Feminina da Coruña, estivo uns meses no cárcere, foi separada definitivamente do maxisterio e pasou por un verdadeiro exilio interior, 11 anos sen sair da casa. María Brei Mariño, de que me soa este apelido, era tía da Pobra de Tribes, arquiveira que traballaba en Madrid, tamén foi sometida a un proceso de depuración política e sufriu desterro en Huelva. Antonia Barreiro Recouso, do Casal Ordes, foi desterrada co seu home, 4 dos 7 fillos, a nora e unha neta a Burgos, e morreu ali. Grazas a todas vós, republicanas, grazas por serdes solidarias, afoutas, decididas, rebeldes, entregadas á defensa da xustiza e a liberdade, porque vos enfrontastes con valentía a situacións cheas de dificultades, de penurias económicas, á crueldade, ao terror, á tortura salvaxe, ao desarraigo familiar. Para todas vos vai a miña, a nosa gratitude. A lembranza emocionada, o afecto. Admírovos, sodes o meu, o noso referente, a luz que ilumina na oscuridade, a voz que racha co silencio, fostes as silenciadas, as esquecidas. Mesmo antes de termos nacido, fostes a nosa voz e os nosos ollos, a nosa esperanza. Abristes camiños polos que agora transitamos. Tras os 40 anos de ditadura, desde o seu ámbito de actuación, a educación, a política, a creación, o sindicalismo, o agro, o mar, o traballo nas fábricas, porque estades ali compartindo todo, defendendo a liberdade e a xustiza, os dereitos humanos e loitando. E a vosa loita naquel período de infausta memoria, a vosa entrega levouvos a moitas renuncias e sufrimentos, a moita dor. Querería lembrar todas e esculpir os vosos nomes nun grande mural, o mural da dignidade que nunca perdestes. Mais a última lembranza vai para a muller que hoxe nos convoca neste acto de memoria de noso, organizado polas mulleres de Moaña e polo Ateneo, para aquela activa militante da causa anticaciquil e antimonárquica, Cándida Lago, militante da solidariedade coas súas compañeiras peixeiras e redeiras, cos compañeiros que loitaban polos seus dereitos, co seu home ao lado, Cándido Giraldez,
Coloret, secretario de Solidaridade Marítima, ao que asasinaron tamén no 36. Aquel luns 13 de abril comezaron os sucesos que rematarían tráxicamente pola tarde. Así o recollía un redactor del Pueblo Gallego, que se trasladou desde Vigo para recoller testemuños das xentes, e axiña de comezar a ler a reportaxe, lemos unha primeira opinión. O caciquismo, escribiu, e a opresión, estaba en castelán traducindo, o caciquismo e a opresión teimaron en non recoñecer o indiscutível. E o indiscutível é a votación do domingo. Unha elección gañada polos republicanos con orde con fe no triunfo, onde se reflicte o sentir de todo o pobo. Pecho a cita. Conta despois o redactor como saltaron as primeiras chispas pola mañá, cando varias mulleres de armadores e varios esquirois que ían á igrexa insultaron o mestre Enrique Vidal Bustamante, facendo acenos un deles de sacar a pistola. Tamén insultaron á muller e fillos do mestre. Pola tarde, segue contando o xornal, nunha ordenada manifestación, as mulleres e fillos de mariñeiros percorreron a praia e chegaron até o cuartel da Garda Civil, portando unha bandeira e con vivas á República, para expresar a ledicia polo triunfo das eleccións. Naquel momento, baixaba a praia o mestre Xosé Corbacho Pajares, que foi requerido pola Garda Civil para que tratase de disolver a manifestación, ao que respondeu que non tiña autoridade para facelo. Axiña comezou a caza do home, engade el Pueblo Gallego, porque un grupo de homes comezaron a acosalo, a perseguilo e a dispararlle. Tivo que refuxiarse no forno de Liodoro Díaz, onde a Garda Civil o detivo e esposou, e horas máis tarde levárono ao cárcere de Pontevedra. Naquela manifestación ía Cándida Lago Beira, muller moi nova, 25 anos, con dúas criaturas, de 5 anos e unha moi noviña. E ali caeu, na Rúa da Canexa, onde hai 2 anos participamos no acto de colocación dunha placa provisoria, hoxe definitiva. Ali caeu cando un camisa negra, destacado represor e home importante no franquismo, disparou sobre elas. A pluma do redactor do xornal vigués recolle outra versión igual de dura. Segundo manifesta, Cándida Lago tratou de refuxiarse nun patio dun veciño e entre o fillo e unha muller dese veciño golpeárona terriblemente cuns ladrillos. Antes de expirar, segundo este redactor, Cándida dixo que morría por mor dos golpes dos citados individuos. Sexa como for, unha man asesina, intolerante, cegou a vida dunha muller á que hoxe homenaxeamos. Foi difícil viver, deixar en herdo aos fillos o silencio, teimar na desmemoria cando un remol escuro ou vea no corazón e reclama caibancas para poder arder. Foi difícil calar, avellentar como unha muller máis un home do común que ve medrar os netos, ser dos que non morreron, un carballo tronzado polo raio, seiva que xa enxoitou. Alguén virá que salve os vosos nomes. Este é un poema da poeta Pilar Pallarés, un poema longo, escollín estas 2 estrofas, e a esta pregunta de Pilar Pallarés, alguén virá que salve os vosos nomes, podemos responder e respondemos con este acto. Grazas. Boas noites. Antes que nada agradecer á organización que me convidaran a falar neste acto e tamén a compartir a mesa con 2 compañeiras as que admiro, como é Aurora e como é María Xesús. Estamos aquí para lembrar a Cándida Lago e con ela a todas as mulleres que sufriron represión. Unha represión cunha forte componente de clase, donde as clases privilexiadas, os sectores como a patronal, a dereita, a igrexa, o exército, verdad, pois perseguiron a esquerda obreira e a sectores da burguesía reformista que os apoiaban, non? Entón, o asasinato de Cándida Lago é un episodio máis dunha confrontación que, como ben apuntou María Xesús, ven de moito máis atrás ao longo dos séculos, e que xa máis cercanos a nós vai a ter episodios como son
a represión tras a folga do 17, en 1917, no 33 e no 34, con multas importantísimas, por exemplo, a mariñeiros aquí en Moaña, e que o 36 o que vai a ser o fito máis importante, vai a ser algo así como a explosión de violencia, non, que vai influir ao longo de tantos anos despois. Falamos de mulleres represaliadas. Cando falamos de mulleres represaliadas, eu penso que hai que facer hai dúas tipoloxías de represión sobre elas, non? Por un lado sería unha represión que podíamos decir de xeito global, difuso, que afecta a todas as mulleres, mesmo as que son partidarias do golpe militar, porque aqueles tímidos avances da República, pero que supuxeron unha bocanada de aire fresco, non, para na conquista de dereitos, pois esos avances van a verse truncados pola imposición dun modelo que o que fai é levar a muller, reducila ao ámbito privado e de sumisión ao varón, non? Pero tamén, a parte desta represión xeral, xa digo, pois temos unha represión, podíamos chamar, individual, concreta, a que sufren as mulleres polo seu compromiso político ou polo seu compromiso sindical, non? Este novo réximen persigue a aquelas mulleres que non encaixaban nese novo modelo, e o de novo, evidentemente, é unha ironía, e, polo tanto, persigue a mulleres que tiñan un papel importante no asociacionismo obreiro, por exemplo, sobre todo nas zonas próximas ao mar, mulleres que ocupaban cargos dirixentes tamén en sociedades obreiras. Aquí en Moaña, por exemplo, temos o de Nedina Esperón, non? Na Sociedade de Hiladoras e Oficios Varios La Defensa, aí en Meira, ou tamén próximos Dolores Blanco, non? En Cangas, coa Sociedade Obreira La Reivindicadora. Eran mulleres tamén que participaban políticamente, que desfilaban nos mítins e nas manifestacións uniformadas, as mulleres que pertenecían ás milicias antifascistas, obreiras e campesinas. E, sobre todo, persíguese moitísimo, o volume máis importante que temos detectado é aquelas mulleres solidarias, verdad, que axudaban ou que agochaban aos fuxidos, a todos aquelas persoas que tiveron que esconderse, que hai casos aquí tamén, non? Evidentemente, no caso das mulleres comprometidas coa República, van a ser doblemente reprimidas, non? Como mulleres e tamén polo seu compromiso político. Ademais, hai unha cousa que deberíamos destacar tamén, non? Que na represión individualizada, as mulleres, aparte as modalidades de represión que sufriron, e como ben dixo e nomeou Aurora fai un momentiño, as mesmas modalidades represoras dos homes, as mulleres, ademais, sufren un tipo de modalidades represoras que son especificamente destinadas ás mulleres. E isto é importantísimo, non? Falamos de violacións e abusos sexuais que na maioría das veces non saen á luz por razóns que todos podedes comprender, a inxestión de aceite de rícino, que en algunhas ocasións se fai tamén aos homes, fundamentalmente as vítimas eran as mulleres, o grabado na fronte coa UHP, Unidos Hermanos Proletarios, en tinta china, ou que era peor, con nitrato de plata, o corte do pelo. Entón, esta era unha represión exemplificadora. A función que tiña era marcar a esas mulleres para que serviran de símbolo diante da sociedade do que non era correcto facer neste novo modelo que se quería implantar, non? Ese modelo que era aquel que decía Pilar Primo de Rivera, verdad? Que falaba que a muller tiña o fogar, non, como principal tarefa. Pero claro, a parte da represión que se sufre, as mulleres tamén son sobrevivintes, porque cando os seus homes son fusilados ou son presos ou teñen que marcharse para o exilio. Había un escritor que decía, non, que os partidarios da República ou foron desterrados ou foron enterrados ou quedaron aterrados. E evidentemente é unha definición moi exacta do que pasou. Pois elas tiñan que sobrevivir e facer fronte á penuria económica, fundamentalmente, porque tiñan que quitar adiante familias, os seus fillos e outras partes da familia,
porque temos que pensar unha cousa que a veces pasa desapercibida. É dicir, cando hai penas de morte ou penas de cárcere, tamén leva consigo unha sanción de tipo económico pola lei de responsabilidades políticas. E ademais era unha sanción que non se extinguía coa morte do executado, senón que recaía sobre os seus herdeiros. Por exemplo, na causa máis importante que houbo aquí en Moaña, que foi contra o alcalde e varios dirixentes máis, na que se condenan a 3 persoas a morte e varios a prisión, tamén hai unha accesoria que é impoñerlle unha multa d'1.000.000 de pesetas. Pensen vostedes no valor d'1.000.000 de pesetas daquela que teríamos que facer agora aquí cálculos tal, e que tiñan que ingresar no Tesouro Nacional. Por lo tanto, foron moitas as mulleres que traballaron día e noite, verdad, para quitar adiante os seus fillos, a veces en actividades como pode ser o que chamaríamos o pequeno extraperlo, o extraperlo de subsistencia, verdad? Con produtos alimenticios que estaban intervidos ou racionados. E falo do pequeno extraperlo, porque o gran extraperlo tamén o había, que era o dos xerarcas do réxime, pero eso traballaban en miles de kilos e, polo tanto, nos vamos a tal. Ou tamén, por exemplo, nas minas do Wolfram, na extracción do Wolfram, toda esa rede que agora está tan ben estudiada. E tamén quería lembrar hoxe a mulleres de aquí, da nosa zona, como, por exemplo, Carme Calvar, da familia posiblemente máis perseguida que houbo en Moaña, con 15 anos, non? E as ameazas que tuvo que sufrir. Saben que Manuel Calvar González, por exemplo, foi fusilado por incurso no bando en Pontevedra. O pai de Manuel, Clemente, pois foi paseado en Ponteareas. Varios irmáns estiveron presos en San Simón, por exemplo, Manuel, pois nun batallón de traballadores. José foi detido, besado e mobilizado. Por exemplo, Basilio, que andivo fuxido, foi guerrilleiro, estuvo no destacamento Paco Barreiro, no grupo dos Corcheiro, no grupo de Foucellas. É curioso porque el tiña por sobrenombre Francisco, e eu mirando unha vez un informe sobre el, decía unhas cousas que, a verdade, pois dicía, este portaba mochila al hombro, o informante da brigadilla da Guardia Civil. Era tipo gallego, que non logrei descifrar eso, e daba outro dato interesante, que era, e tenía acento de las Rías Bajas. Claro, é dicir, era andalá a zona de Silleda e de Lalín, pero fíxense o informe que daba, non? E quería pensar tamén en canto tivo que sufrir a que era ou fora moza de Manuel Calvar González, que se viu obrigada, ou a obrigaron, a ter que dicir o sitio onde se agochaba, que precisamente era o fallado da súa casa, e un dos denunciantes foran cívicos de Domaio, un dos denunciantes fora precisamente o seu pai e o xefe da Guardia Cívica de Moaña, que era o médico Julio Rodríguez. Pero temos que falar tamén de mulleres resistentes, non? Da zona, das que se negan a facer donativos, aqueles donativos voluntarios, pero que eran voluntariamente obrigatorios. É o caso de Natalia Otero, da fábrica de conservas Herrero de Marín, donde todas as empregadas da fábrica fan donativos para el Ejército Nacional ou polo movimento ou algo así, e ela, evidentemente, négase a facelo, e é sancionada polo gobernador civil cunha multa de 50 pesetas. Cantos días de traballo era iso, e decía que era polo mal exemplo que lle daba aos demais, unido aos seus antecedentes durante el funesto Frente Popular. Ou María Palmás, de Moaña tamén, que con 18 anos, aunque xa estaba casada e separada, detida e xulgada acusada de inxurias ao exército e ao generalísimo, porque no barco de pasaxe que iba de San Adrián a Vigo, con motivo da toma de Málaga, o fogueiro empezou a gritar morra hazaña, morra hazaña, morra hazaña, e a tía, que xa o fixera máis veces, tivo a valentía de enfrentarse a ele e dicirlle quixeras ti que dixeran morra Franco, e por eso a xulgan, aínda que nunha sentencia que a verdade é un paradigma do machismo, porque con as consideracións que ten sobre ela, pois atribúelle eso, en verdade era despecho pasional, non? Que non lle facía caso outro e tal, pero, sin embargo, o tribunal non dubida del desenfado de la encartada e de sus tendencias izquierdistas. Hai sentencias sobre mulleres que precisamente o machismo dos propios xulgadores fan que se disminúa a condena, porque eso vai en línea con aquelo de Vallejo Nájera, non? O psiquiatra oficial
tan conocidos agora os seus descendientes, non de que a muller era un ser infantil que non era capaz de dominar os propios instintos e que, polo tanto, estaba sometido aos homes. Se estaba sometido aos homes, evidentemente os culpables eran eles e elas había que rebaixarlle a pena, aunque non sempre foi así, porque tamén hubo penas durísimas. Lembrar, por exemplo, a mulleres valentes como Sara Núñez de Cangas, estamos falando do ano 36-37, denunciada polo falanxista Rodal, o carteiro Rodal, por efectuar críticas públicas á recluta de soldados. Vou ler as críticas que constan. Ela di, lévanos como porcos, lévanos como carneiros para o matadeiro, debía morrer quen os manda ir. Ou cando apareceron cadáveres na praia, di o denunciante, manifestando a gritos e atitudes subversivas que dichas vítimas eran las matadas por los fascistas de Cangas. E era verdade, evidentemente. Tamén de Cangas era a xa citada Dolores Blanco, que esta tamén é acusada de propalar bulos en contra de dicho movimiento e recriminar la actuación de las milicias. As milicias eran as milicias de Bruno Schweiger, Bruno alemán, que actuou moito nesta zona, con falanxistas de Marín, pero tamén con falanxistas de Cangas e con falanxistas de Moaña, porque a forma de esculpar é botarlle a culpa ao malo que era Bruno, pero non era solo Bruno, evidentemente, non? Pois ela collerona con Carmen Domínguez, a capirota de Marín, que tamén se enfrentara a eles e recriminara as bestialidades que facían, e a Carme a pasean, e ela fuxe ferida, non? Depois detéñena e condenana a 12 anos e un día de cárcere. Un informe dicía dela: dado el virus ponzoñoso de que se hallaba imbuída, es poco recomendable para vivir en sociedad. É o que decía Aurora, un pouco da fundamentación terapéutica da represión. Quer dicir, hai que eliminar a esa infección, a ese cancro, porque así como unha infección termina por matar o corpo da persoa infectada, pois ese cancro que eran los rojos ou o contubernio xudeo masónico comunista ou tal, acabaría por matar, por desfacer a patria española que dicían eles, non? Evidentemente, fíxense vostedes, o ABC de Sevilla, da Sevilla de Queipo de Llano, o prototipo de incitación, por exemplo, á violación, entre outras cousas, públicamente, do 24 do 7 do 36, quer dicir, 6 días despois do golpe allí, digo claramente, estirpemos con la máxima energía la gangrena que corroe las entrañas de nuestra querida patria, como ven o vocabulario médico. Decían os clásicos, para rematar, decían os clásicos que a verdade corrómpese pola mentira, pero tamén se corrompe polo silencio, non? Polo esquecemento. E actos como os que estamos facendo hoxe aquí, o nomear esas persoas, como nomeou a miña compañeira Aurora, serve para que non se borren os nomes e a biografía das vítimas. Pero, evidentemente, aínda quedan silencios. Como escribe unha Angelina Gatel nunha estrofa do seu poema A quien corresponda, que lles vou a ler para rematar. Y pregunto también los nombres de los asesinos, aunque los sepa bien, sílaba a sílaba, pero los quiero dichos en voz alta, a gritos, no guardados con celo en sus estuches de dorada penumbra, desde el instante mismo en que el invierno dejó caer su frío sobre el suelo que ya nunca fue patria, sino desgarradura. Gracias. Camiñan descalzas polas rochas, fantasmas de sal habitan as sombras. Saben que as últimas mareas esqueceron na praia os restos do naufraxio. As mulleres recollen cada noite os tesouros de auga, líquidos e frágiles. Rebelanse contra a historia, construen co mar as estatuas que nunca permanezan. As mulleres de sal, con argazos de sombras, surden das últimas mareas e tecen tesouros de agua cada noite contra a historia. Elas que saben que o efímero permanece.
Soterrada, agora, aínda fixeron máis grande a túa proclama. Non vou falar de como unha moza, acostumada tan só ás majas do peixe, proclama a liberdade, baixo unha pequena bandeira vermella. Non vou erguer a voz en nome das mulleres que xuntas marcharon naquila vila pequena e mariñeira, onde a palabra solidaridade cendía nos corazóns obreiros como unha quilla rompendo o mar de fondo. Non vou falar dun corpo boca arriba arrebatado dun balazo cando as flores comezaban a chegar ás escolas. Tan só quero falar dunha pequena bandeira vermella que fendía nos corazóns obreiros como unha quilla rompendo o mar de fondo cando as flores comezaban a chegar ás escolas. Xosé Daniel Costas Currás. Yo